Ya pasará. Pero decía que te deixara o sitio un momento aí. Ah, sí, y aquí, mira, podemos hacer. Claro, aquí diante, Carlos. Sí, claro. Aquí salen estos planes. Estive con Don Francisco máis algo. Porque estaba a traballar. Tamén non para, estaba moi pouco persoal. E eu casi só para lavar todo. Entonces, o día a día Mención moi cualificada. Hoxe, no seu 60 aniversario, vai máis alá da propia academia. É un evento social que non consiste nun día só, senón nun ano inteiro de letras. Así fixo referencia o presidente da Real Academia Galega ao feito que en 1963 tivo lugar grazas ao ensaísta, narrador e escritor Don Francisco Fernández del Riego, o que el describiu como unha gran xornada pro libro galego e a cultura galega. Anos despois, el presidía a Real Academia. Foi un dos grandes obxectivos do Laurentino e conseguiu leválo a cabo co apoio de outros académicos. Nacido en Lourenzá, en 1913, deixou un enorme legado perpetuando nesta festa das letras que hoxe celebramos aquí a conciencia galeguista. Segundo el mesmo dicía, empecé a ler cousas en galego en Madrid, o que lles pasa a moitas e moitos galegos, iso de sentir a Galicia cando están fora dela. Tanto era así que o vir de vacacións a Lourenzá organizou xunto con outro estudante de medicina o Día de Galicia. E desde aquel momento, hoxe temos este día para honrar a nosa lingua nai. Foi un apaixoado de Rosalía, que os alumnos e alumnas lle sostiña que era superior a Bécquer, gran amigo de Blanco Amor, de Otero Pedrallo, de Camilo Barcia Trelles, que era natural da Vella pero veciño de Ribadeo. Impulsou e elevou a nosa cultura. Fernández del Riego, Xaime Isla e Ramón Piñeiro foron as tres personalidades que dende o primeiro momento orientaron a editorial Galaxia, comprometida coa recuperación da lingua e da cultura galegas en aqueles tempos difíciles. Esta foi unha breve introducción para lles presentar ao protagonista na súa terra, Lourenzá, na Mariña de Lugo, onde teño o privilexio de ter medrado ao carón do mesmo río, o río Masma, o río do tempo. Contáronme que me aleitara unha ama de cría, María de Masma. Cada día, cando se poñía o sol, pechábase no meu cuarto para me dar o peito antes de dormir. Así comeza a autobiografía que discorre onde hoxe nos atopamos, onde o orballo
tamén é Barroso, onde falamos un galego que nos distingue e fai evidente a riqueza enorme da nosa lingua, a ama de cría de todas e todos nós, de todos nosoutros e todas nosoutras, o galego. E así, pois, damos paso a un grupo clave da promoción da nosa lingua, que este ano publica xa o seu 20º disco, Encrucillada, tocando o son do ar. De seguido, ten a palabra en primeiro lugar Rocío López García, alcaldesa de Lourenza. Moi bo día a todos e a todas, presidente da Xunta, presidente do Parlamento, delegado do Goberno, conselleiro, presidente da Deputación, demais autoridades,
representantes de outras institucións e colectivos, académicos, familiares do homenaxeado, visitantes e, sobre todo, veciñas e veciños de Lourenzá. Hoxe podo dicirvos que é un día dos máis felices e dos máis especiales que me tocou vivir como alcaldesa de Lourenzá, e tamén é un dos días máis importantes na historia deste concello. É un día no que homenaxeamos a un veciño noso, un destacado e ilustre loitador a prol da cultura e a prol da lingua galega, don Francisco Fernández del Riego. Lourenzá abre hoxe as súas portas para ser a capitalidade da cultura galega nesta efeméride do Día das Letras Galegas da que o propio don Paco pois foi o creador. O sentimento de ledicia que enche hoxe os corazóns laurentinos pois é difícil de explicar, porque o noso veciño don Paco, máis coñecido por todos nós como Paco de Amada, pois volve hoxe aquí a Vilanova para ser homenaxeado polos seus veciños e para ser homenaxeado por Galicia inteira. Aquí nesta praza do Cantón, por onde paseaba no cochiño da súa avoa Dominica cando era ben neno, e o que son as cousas aquí nesta mesma praza, pois xuntámonos hoxe para rendirlle esa tan merecida homenaxe. De verdade, é un placer sempre traballar con vos. Gracias. E a Miguel Gavín pola organización e preparación da exposición do xoguete lúdico dedicada á figura de Fernández del Riego, a todos os grupos e asociacións que participan no acto de hoxe, o Sori Gutiérrez, Banda de Música de Lourenzá, o Coro Mestre Pacheco, Souto Xímaro, a don Xosé e a Diócese de Mondoñedo pola colaboración e facilidades coas que sempre atenden as nosas demandas, e máis en concreto, pois nesta ocasión, por deixarnos o Museo de Arte Sacro para albergar esa magnífica exposición de Francisco Fernández del Riego cos ollos do seu espírito. Gracias tamén. A continuación, intervén don Víctor Fernández Freixanes, presidente da Real Academia Galega. Moi bons días a todas e a todos. Señor presidente da Xunta de Galicia, señor presidente do Parlamento, delegado do Goberno, non vou a percorrer todas as autoridades, algunhas delas ademais son amigas, bueno, todas son amigas, autoridades, amigos e veciños. Vou ser breve porque logo ás 12:30 temos un acto da Academia e ali se van a decir cousas alrededor da figura de Francisco Fernández del Riego, e tampouco quero ocupar máis espazo do necesario. O único que podo decir é o agradecemento. Agradecemento primeiro aos veciños desta terra de Lourenzá que nos viñeron visitar, aínda que non xa tiñamos moi claro na Academia que era unha coincidencia moi bonita que o 60 aniversario do Día das Letras Galegas estivese dedicado a unha das persoas que foi o motor deste Día das Letras Galegas, xunto con outros dous académicos, Jesús Ferro Consello e Gómez Román, pero foi o motor, e ademais pola súa actividade, pola súa enerxía, polo seu entusiasmo, foi un pouco espiñazo que sostivo o edificio. Ese resurgimento casi milagroso, porque despois da desfeita da Guerra Civil era un milagre sair adiante e sobrevivir. Francisco Fernández del Riego representa ese grupo de persoas que mantiveron a dignidade e a liberdade e o pulo da lingua, e que souberon ademais deitar a ponte entre os vellos e os novos e abrir os portelos para que entrase aire novo e novas xeracións da man dun esforzo exemplar, constante, durante moitos anos. Foi unha longa vida, porque 97 anos son moitos anos, pero é a crónica tamén dun tempo e é moi difícil entender a cultura galega do século XX e mesmo a cultura galega de hoxe sen o traballo de Francisco Fernández del Riego e do grupo de persoas que o acompañaron, porque aquí tamén estamos un pouco celebrando e homenaxeándoos a todos eles.
celebrando e homenaxeando os veciños de Lourenzá. Esta Lourenzá que él tanto lembraba, hai dúas cidades, dúas referencias en Francisco Fernández del Río que non debemos ignorar. A primeira Lourenzá, e por iso aquí estamos, a segunda é Vigo, que é a cidade onde ele desenvolveu todo o seu pulo e a iniciativa de moitas das súas ideas. Pero era obrigado para nós abrir o celebrar o Día Grande das Letras en Lourenzá. Xa na primeira semana de febreiro estivemos aquí cos máis pequeniños e era moi emocionante ver como os profesores e as profesoras do colexio de primaria traballaban con eles xa poñendo as bases do coñecemento de Paco del Riego. E remataremos en Vigo cun acto tamén literario no mes de novembro, coincidindo máis ou menos co aniversario do falecemento de Francisco Fernández del Río. Pero hoxe é o Día de Lourenzá. Hoxe, como decía a nosa alcaldesa, Lourenzá é a capital da cultura galega e estamos aquí todos para celebrar aos veciños e veciñas desta terra, das mariñas todas que nos acompañan e a nos alcaldes amigos que están hoxe connosco e así o agradecemos. E hoxe é un día grande aquí para nós, repito o do principio, é unha honra poder honrar a memoria de Francisco Fernández del Riego, porque honrando a él honrámonos a todos nós. Moitas gracias. E a continuación dou paso a Manuel Puga Pereira, presidente da Fundación Penzol. Bos días a todas e a todos. Presidente da Xunta de Galicia, presidente da Real Academia Galega, alcaldesa de Lourenzá, familiares de Francisco Fernández del Riego, autoridades que me permitirán que non me enumere, veciñas e veciños de Lourenzá, amigos e amigas. Hoxe é un día das letras galegas moi especial por varias razóns. Por cumprírense 60 anos da súa institucionalización e, sobre todo, porque o galardoado Francisco Fernández del Riego foi quen, en 1963, propuxo a Real Academia Galega, acompañada a proposta pola asignatura dos tamén académicos Jesús Ferro Coucedo e Manuel Gómez Román, a celebración dunha xornada anual dedicada a unha personalidade relevante das nosas letras. Tal día como hoxe, hai 60 anos, homenaxouse a Rosalía de Castro. Os seus cantares galegos, que naquela altura cumprían 100 anos, da súa primeira edición, foron os que inspiraron a data ao noso don Paco del Riego. Co tempo, esta celebración resultou ser a máis exitosa da nosa cultura. Mais na Fundación Penzol temos máis motivos para sumarnos a esta celebración deste día, pois o pasado día 5 cumprimos tamén 60 anos da trayectoria ao servicio da cultura galega e da posta a disposición de estudosos e estudosas da nosa personalidade como pobo, os nosos ricos fondos documentais e bibliográficos. E aínda máis, porque durante 47 deses 60 anos de existencia, Francisco Fernández del Riego dirixiu con rexa e xenerosa man a nosa institución. Non é momento agora para debullar o seu labor durante ese período. Neste ano serán numerosos os estudos que o fagan e a eles haberá que remitirse. Rematarei xa que logo esta necesariamente breve intervención con palabras súas, palabras que amosan o intensísimo vínculo, mesmo emocional, de Del Riego coa Fundación Penzol. En 2003, cumpridos xa os 90 anos e 40 na dirección da institución, publicou o que sería o seu derradeiro libro de memorias, Camiño Andado, recentemente reeditado pola editorial Galaxia. A modo de testamento vital, refírese así á Fundación Penzol. Está a sonar a hora de me ir retirando silandeiramente.
xa non axenario. Ningún sitio mellor para este retiro que a Biblioteca Penzol. Continuarei acudindo a cotío a ela mentras teña folgos. A mente sosténse viva, lúcida, pero os ollos van gastos e embellecidos os osos. Con todo, seguirei achegándome, aínda que paseniña e traballosamente, ás 9 de cada mañá, o querido local da Casa Galega da Cultura. Moitas grazas, señor presidente, por permitirme participar en nome da Fundación Penzol neste acto institucional no Día Grande das Letras Galegas dedicado ao noso Francisco Fernández del Riego e a todos vostedes pola súa atención. Mais nada e moitas grazas. Corresponde a Luarna Lubre unha nova interpretación musical, neste caso, o seu tema Mi Gitana.
Moi bons días a todas e a todos. Alcaldesa Lourenzá, anfitriona por dereito propio esta vila hoxe do Día Grande da Cultura Galega, e con ela saludo a todos os veciños e veciñas de Lourenzá, familia de Fernández del Riego, presidente do Parlamento, delegado do Goberno, conselleiro de Cultura, presidente da Diputación, bispo de Mondoñedo de Ferrol, señores reitores das universidades de A Coruña e Santiago, restantes autoridades, presidente da Real Academia Galega e académicos, benvidos todos a esta primeira parte desta mañán solemne, a este acto da Xunta de Galicia previa á sesión que vai celebrar a Real Academia Galega. Benvidos a un día grande. No seu discurso de ingreso na Real Academia Galega, pronunciado en 1960, Francisco Fernández del Riego fai un repaso pola evolución da nosa lingua. Refírese ao que el chama ora romántica, na que o noso idioma se entende como instrumento de creación lírica e sitúa o xurdimento do galego como medio de comunicación cultural e social na etapa das Irmandades da Fala. A xeración nos atribúe o mérito de lograr que a nosa lingua acade todos os eidos da cultura e detense don Paco nunha reflexión de Alfonso Rodríguez Castelao que hoxe, 63 anos despois, axúdanos a enmarcar este o noso Día Grande das Letras. Afirma Castelao que un idioma non nace pola vontade señal dun grupo de homes, senón pola predisposición psicolóxica de todo un pobo. Vela aí, polo tanto, a clave non só do nacemento dunha lingua, nosa lingua, senón tamén da súa conservación e do seu fortalecemento. Na Galicia do século XXI, o galego é un instrumento de creación e tamén un medio de uso cotiá, pero, sobre todo, establece un dos vencellos máis fortes que unen o noso pobo. O seu cultivo, a súa defensa, a súa normalización sempre teñen que ser un labor colectivo no que todos os galegos e galegas temos cabida e do que todas e todas nos beneficiamos. Hai moitas razóns para a reivindicación do noso idioma. É un legado que só nós podemos posuir e podemos transmitir. Apórtanos unha riqueza expresiva adicional que non se logra con outros idiomas e fainos partícipes dunha comunidade lingüística universal grazas á proximidade coa lingua irmá portuguesa e permite tamén unha convivencia fraterna co idioma castelán. Pero ademais deses motivos xa importantes da abondo, o galego únenos, achéganos, fainos máis próximos, representa dende logo un patrimonio común que está ao servizo de todos. En este día dedicado a él, temos definido a Fernández del Riego como o que nunca se rendeu. Non debía ser, dende logo, doado naquel ano 1960, cando ingresou na Real Academia Galega. O seu actual presidente, Víctor Fernández Fresanes, resalta o entusiasmo vital de don Paco, aquela capacidade súa para dotar de enerxía todas as empresas a prol da cultura que el protagonizou. Sen ese motor, dende logo, serían inconcibibles todas as criaturas culturais que don Paco imaginou, e que non só se limitou a idear, senón que as gestionou, as adaptou aos novos tempos e as abriu ao seu pobo, sen o cal o idioma e a cultura sempre serían algo ilusorio. Esta mesma instauración do Día das Letras Galegas, debida tamén en gran parte ao seu impulse, forma parte da idea de facer partícipes a todos os galegos da festa maior do noso idioma. Estes mesmos días a nosa terra é escenario de exposicións, de iniciativas de participación social, de proxectos editoriais, de propostas no eido educativo e académico, de propostas na rede e tamén nunha ampla programación nos centros galegos do exterior. O pobo, en suma, é o protagonista dun homenaxe ao noso polígrafo que ten un fito especial na mostra Os ollos do espírito, Francisco Fernández del Riego, promovida pola Xunta de Galicia, a Editorial Galaxia e a Fundación Penzol, ao que moito lle agradecemos o seu labor.
Sesión plenaria extraordinaria e pública da Real Academia Galega con motivo da celebración do Día das Letras Galegas dedicado a Francisco Fernández del Riego. Esta sesión estáse transmitindo en directo a través da academia.gal e interpretada en linguaxe de signos por María Jesús Montarde e Victoria Moscolet da Organización de Sordos de Galicia, XOGA. Eu, Margarita de Coendión, secretaria da Real Academia Galega, certifico que en sesión ordinaria celebrada polo pleno desta corporación o día 9 de xullo de 2022 se adoptou o acordo de dedicar o Día das Letras Galegas do ano 2023 a Francisco Fernández del Riego. E para que así conste, escribo a presente certificación da cidade da Coruña a 17 de maio de 2023 co visto e prazo do presidente da Real Academia Galega, Víctor Fernández Freixanes. Síntoma de muitas doenzas no final do próximo. Andar a procura dos vestixios ocultos para construirmos outra genealoxía de Galiza. Esa na que está a nación, a lingua, o dereito a diferencia que emerxe en pequenos xestos que le veñen manifesto. Dous mozos izan a bandeira galega no Concello de Lourenzá o 25 de xullo de 1931 e os soldos pelitas fan resoar ante Mondoñedo o himno galego. 7 décadas despois, confiando nun século novo trinque, o 8 de setembro de 2001 apróbanse en sesión plenaria as propostas da Real Academia Galega ao Goberno e máis do Parlamento de Galicia. A partir dun texto que 2 anos antes, soa presidencia de Francisco Fernández del Riego, elaboran os académicos Ferro Prival, Constantino García e Manuel González. O texto chamamento O académico Francisco Díaz Fierro Riqueira, que falará, titula a súa intervención O devir da paisaxe na mirada de Fernández del Riego. Señor Presidente da Real Academia Galega, Señor Presidente da Xunta de Galicia, académicas e académicos, autoridades, señoras e señores. Nos séculos XVI e XVII, cando noutros lugares de España comenzan tímidamente a desenvolverse as prácticas paisaxeiras, en Galicia estas apenas callan. Posteriormente, no século XVIII, cambios moi significativos permítennos falar do avance da protopaisaxe. E, finalmente, nos séculos XIX e XX, o discurso da paisaxe terá tal éxito entre nós que seguirá crecendo cando en outros lugares comeza a regresar. Con estas verbas, o recoñecido especialista na historia e teoría da paisaxe da Universidade de Santiago, Federico López Silvestre, estábanos a sinalar que a paisaxe non é unha idea ou sentimento que existise de sempre, senón que na historia cultural da humanidade foi unha adquisición relativamente tardía, xa que, por exemplo, no mundo occidental non comezou a agromar ata despois do Renacemento. E, finalmente, Lourenzá, a vila do Conde Santos, onde pasaron os anos de neno e mozo,
antes da súa saída para os estudos universitarios. Volvía ahora cangado de anos ao reencontro con aquelas terras e aquelas xentes, moitas delas xa desaparecidas e presentes só nas súas sombras. Corría o ano 2004 e as impresións desta viaxe ficaron recollidas no libro Lourenzá, do que rescato como primeira mirada o sentimento que lle provocou a visión dos lugares natais cando, ao chegar a volta grande da antiga estrada, aparecía con todo o seu esplendor oval. Contemplei de novo a cunca multiverde arrodeada de lombas. Rexurdía na realidade contemplativa o belo panorama do Trógalo. No fondo da visión recollíase a pequena vila da moi lonxana de Neve. As torres da igrexa alabenga, unhas en rematar, sobranceaban entre os tellados de escura pizarra. Todo ao redor a teoría de cumes festoneadas, doçura dos horizontes, o apoio dos larradíos, das alfalfas, debuxos sugestivos, reaparecían agora lanzais formando masas rutilantes. E despois, achego-me emocionado a breve paisaxe coa que tanto convivimos, deambulo o recinto vilego e as memoranzas amoréanse o camiñar. Antigas prazas e ruas, algunhas como cristalizadas no tempo, mantíñese igual, outras ofrecían xa perfis novos e descoñecidos. Pero don Paco seguía o seu bagacento pasear. Remataba xa o primeiro día e comenzaba a escurecer. Acendíanse as luces da vida. Sobre a serra antiga e nua da cadeira brillaba o luceiro do serán. Pasaban devagariños silandeiras as nubes, ouvían as campás e sentía como se viñesen a se deter a luz e as horas. Nos días seguintes percorría o fermoso e sin igual val de Lourenzá, ese vizoso xardín das terras luguesas, onde podía medrar con fartura calquera cultivo. Topónimos eufónicos como Cachopolo, Corno, Fonte do Ramos, Covas, Penas da Cal, humanizaban, e de ese deambular pracenteiro e agaimoso pola contorna de Xabanos tamén fermosas descripcións. O río Silandeiro espellaba os virueiros e ameneiros das vellas. Os montes de verde escuro pechaban o horizonte. En riba, no alto, brillaba un anaco de penedo grisallo. En baixo, entre algúns castiñeiros, estendíase un ancho cadro de carreira. Salientaba admirablemente labrada a terra de Culli. Ao final, remataron os días do seu demorado lugar polo escenario lourentiñano, onde os vellos sitios e a xente Miñas donas e meus señores, quería tamén facer un saúdo especial á señora alcaldesa de Lourenzá. O señor presidente fixo comigo unha excepción por omisión, non desanunciou o título da miña disertación, da miña alocución preceptiva. Supón
Francisco Fernández del Riego en Vigo o 19 de outubro de 1949, o encontro semiclandestino dun intelectual do exilio interior, Fernández del Riego, o seu camarada Luis Sebane do exilio exterior, 13 anos e 4 meses despois de que fosen separados por as consecuencias da sublevación militar o 18 de xullo de 1936. Francisco Fernández del Riego e Luis Sebane viviron nos anos da Segunda República momentos de entusiasmo cívico, participando en ocasións nas mesmas tarefas culturais e políticas as que levaron o seu compromiso e o seu esforzo. Camaradas do galeguismo, irmáns, dicíase neses anos, camaradas na causa da cultura e devotos do ideario republicano, representaban moi brillantemente na Compostela das Ardatas aquel tempo de ilusión que así o definiu Rafael Díaz. Ademais de compañeiros entusiastas na causa da República, na do galeguismo e na da cultura, foron colegas moi próximos na Facultade de Dereito, carreira que Sebane finalizou en 1932 e del Riego 3 anos máis novo en 1934. Licenciados ambos os dous, acollen o triunfo do Frente Popular de febreiro de 1936 unha emoción especial e con fermosas perspectivas que foron dinamitadas, como é ben sabido, a fin de xullo do 36 por unha sublevación militar apoiada polos estamentos máis reaccionarios do país, xerarquía eclesiástica incluída, e coa colaboración moi eficaz de dúas potencias estranxeiras de réxime fascista, Alemania e Italia. Aquí as cousas, as novas circunstancias, torcen a vida profesional e cívica dos nosos protagonistas de xeito moi diferente. Del Riego, xa destituído como profesor universitario de Dereito Civil, alístase a fortiori no exército de Franco, e Sebane, que por sorte para él tamén tiña nacionalidade argentina, emprende viaxe a Portugal fuxindo das intencións da falanxe coruñesa. Xa en Lisboa embarca rumbo a Buenos Aires, onde se instala, tras grandes dificultades, a fin de 1936. Sebane, ao principio con pseudónimo, loitará contra o réxime de Franco coa espada afiada da súa pluma e coa guillón do seu lápiz de dibuixante, mentre del Riego, en España, na chamada zona nacional, é un soldado de corazón republicano con uniforme franquista que ten que disparar contra posicións que defenden xa coa espada da pluma, xa co lápiz do dibuixante, xa con ambas Rafael Dieste, Arturo Souto, Juan González del Valle e Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Finalizada a guerra en 1939, del Riego decide probar fortuna en Vigo, onde, propane lucrando, nos primeiros tempos desempeña mesteres moi diversos, desde colaborar nun periódico deportivo ou nunha revista técnica de asuntos pesqueiros, ata impartir clases de letras nalgún centro escolar con carácter, en certo modo, semiclandestino. Antes de chegaren á travesía de la Aurora, número 4, á caverna do Eligio, como ainda se chama hoxe, a máis frecuentada neste tempo por artistas e escritores, o grupo fixo dúas paradas non moi breves. No Casco Vello, onde tiña o seu estudo o pintor Carlos Maside, e nunha rúa pretiño da taberna onde Laseiro lles amosou os seus últimos cargos. Cando chegaron á famosa taberna, subiron o primeiro andar, a un reservado que o dono ofrecía en certas ocasións
a clientes moi especiais, no que estes consumían o viño do mellor pipote da taberna, que procedía das viñas de Gomariz, no Ribeiro de Avia, berce do mítico taberneiro. Pero ese día, nin Fernández del Riego, o mellor compañeiro de don Ramón Otero Pedrallo nas xornadas báquicas, se decatou da fina agulla do viño ribeirán. El e máis os outros 8 do grupo debíanse a outros manxares, a outras necesidades, saberen dos infortunios de algúns vellos compañeiros e se había, naquel outono vigués, algunha faísca de esperanza para a Galicia que alborecera o 28 de xullo de 1936. Saben ben, o do estatuto. Comer un pouco, mesmo Fernández del Riego e Luís Seoane, non inimigos da boa mesa. De feito, tratábase dun xantar de traballo informativo cun certo ton elexíaco. Sospeitaban os dous teleacompañantes do grupo contrariados ante o feito de que aqueles dubidosos españois falasen das súas cousas sin que eles os puidesen oír. Tiveron que limitarse a permanecer na planta baixa da taberna, entre a xente do común, consumindo cafés con leite e simulando que lían o ABC ou o Faro de Vigo. Os non exiliados saliron da taberna o tempo xusto para chegaren ao porto ás 3 da tarde, hora en que o Highland Princess partía rumbo ás Américas. Del Riego, o máis emocionado sen dúbida, foi autorizado a subir á embarcación e deste xeito dispor duns minutos máis para despedirse con frases entrecortadas de Marisa Fernández e Luís Seoane. Sabemos, por unha crónica oral totalmente fiable, Malores Villanueva está aquí, que Del Riego, cando desatracaba o barco, tivo que baixar por unha escada de corda, montar nunha lancha e chegar dela ao peirao onde os 6 amigos agardaban desacougados. Xa en terra firme, 7 panos brancos despedían a aquela parella de imáns conmovidos e bagoeiros. Nese momento, os 2 policías deron por cumprida a súa misión e regresaron á comisaría, cita a menos de medio quilómetro. É mágoa que non saibamos que pensaron da comunión e da emoción daqueles 9 cidadáns galegos. Xa en Buenos Aires, Seoane tardou máis de 2 meses en escribir O vello irmán de Vigo. Fixo o 2 de xaneiro de 1950 nestes termos: debí haberte escrito antes, pero no pude. No puedo explicaros lo que fueron para mí las 2 o 3 horas de vuestra estancia en Vigo. Vosotros debéis comprender. No recuerdo las calles, ni el café, ni el bar donde estuvimos. Solo recuerdo vuestros rostros, vuestros gestos tan familiares míos y que los años no habían borrado de mi memoria, y la espléndida pintura de Maside y de la Seiro. Quizá no debería escribir esto. La salida de Vigo fue para mi mujer y para mí algo que nunca olvidaremos. Aún siento el calor de vuestros abrazos. Cómo nos hubiese gustado quedar en Galicia, por vosotros, por el aire, por el mar, por todo cuanto constituye Galicia. A todos os encontré igual que siempre, a Maside, a quien debo innumerables lecciones que seguramente no sospecha haber dado y a quien admiro profundamente por su pintura, por su virtud. A Laseiro, inquieto y valiente en su pintura, como emocionado por todo lo que le rodea. A Valentín, a ti, que no has perdido ninguno de tus fervores y que eres, con unos pocos, muy pocos más, una excepción de aquellas generaciones de estudiantes voceadores que solo tenían, se vio después, espíritu de clan. Por otra parte, a los Álvarez Vázquez y a Collazo me pareció conocerlos de siempre,
Perdóname por todo esto que escribo, pero quizás quedo más libre del recuerdo de esas horas de Vigo escribiéndolo. Me hizo mucho bien y mucho daño haber pasado por Vigo. Doe ainda hoxe ler estas 10 palabras, este decálogo. Me hizo bien y mucho daño haber pasado por Vigo. Por que tanto daño? 3 anos despois, en 1952, Sebade publicou en Buenos Aires o seu primeiro libro de poemas, Fardel de Exilado, que contén un poema que titulou Desde o Highland Princess. Nel, referindo-se aos amigos, estampou este verso: sumidos en espesas mouras tebras, eran as da longa noite de Tebra. A figura de Francisco Fernández del Riego encarna o que os historiadores chaman o exilio interior, a resistencia non menos heroica dos que aquí quedaron, heróis calados, en palabras de Luis Sebade. Un deles, o autor que hoxe nos convoca. En gran medida falaron destas cuestións Margarita Ledo, Díaz Fierros e Alonso Montero. Nesta edición das Letras Galegas fanse 60 anos de algúns acontecementos especialmente significativos para entender a historia contemporánea da nosa cultura do noso país. En todos eles aparece o nome de Francisco Fernández del Riego. 60 anos da Fundación Perzolo, un dos depósitos máis ricos da memoria do galeguismo na cidade de Vigo. 60 anos da revista Criada, a revista galega de cultura e decana das nosas publicacións culturais e unha das máis antigas do Estado. 60 anos da creación do Laboratorio de Formas, que representa a volta dos primeiros exiliados, sobre todo do Grupo de Buenos Aires, Luis Sebade. 100 anos da creación do Seminario de Estudos Galegos, a grande... 100 anos da creación do Seminario de Estudos Galegos, a grande institución renovadora da nosa cultura no primeiro terzo do pasado século. En todas elas, digo, en bastantes máis, estivo Francisco Fernández del Riego, activo e solidario, sempre conciliador. Ainda onte o noso compañeiro Enrique Monteagudo lembraba na Universidade de Santiago a intervención histórica de Fernández del Riego na inauguración do curso académico do ano 1934, representando os estudantes como primeiro responsable da Federación Universitaria Escolar, igual que un ano antes fixera o seu compañeiro e amigo Ricardo Carballo Calero. Músculo e pulmón, espiñazo que termaba do edificio que logo todos fomos habitando. Non foi el só, pero el foi un dos grandes. Este Día das Letras Galegas, que podemos considerar un invento seu, apoiado dos seus compañeros Jesús Ferro Couseiro e Manuel Gómez Román, en a unanimidade da Academia. Este Día das Letras Galegas, digo, festa grande da nosa cultura, que foi agora tamén 60 anos, é unha mostra da súa inteligencia, do seu entusiasmo, da súa pronteza e sentido estratégico da oportunidade. Construíse paso a paso. Alguén podía pensar, despois dos acontecementos terribles de 1936 e dos anos seguintes, despois da durísima posguerra, esa especie de arrasadeira que pasaron por a memoria da xente para que o esquecese todo, a lingua e mesmo a dignidade, alguén podía pensar que todo estaba perdido. Pois non. Eles, persoas como Francisco Fernández del Riego, nunca se renderon. Era unha frase que repetía sempre: nunca vos rendades, porque o futuro facemos entre todos cada día, con ilusión, con esforzo, con lealdade e con esperanza. Así traballou o Paco, así traballaron os seus compañeros de xeración. Non é certo que perderan María Trasedia, que tiveron que padecer. Co seu exemplo e co seu traballo gañaron o futuro para todos nós.
E iso é algo que nunca esqueceremos, nunca lle obedeceremos a bordo. En boa parte esta xornada de Lourenzá, a terra de Francisco Fernández del Riego, vai por todos eles, e vai por todos e por todos.